A reforma do complexo deportivo da Tarela no Porto do Son suporá unha notable mellora na instalación. Nesta primeira fase estáse a ampliar o actual módulo da piscina do ximnasio, así como a construir un aparcadoiro exterior. Está haciendo en esta primera fase sería la zona de aparcamiento que va a articular el futuro pabellón y la piscina, ¿no? La piscina, aquí tampoco se ve la ampliación, es una ampliación que estamos en este volumen que amplía a ambos lados y hacia el frente y generamos una sala justo debajo de esta planta, ¿no? Vamos a triplicar casi la superficie del gimnasio y aparcamiento pues son como 80 y pico plazas aproximadamente. A actuación con un orzamento próximo aos 800.000 euros conta co financiamento da Xunta de Galicia, que achega o 50% do total, grazas a unha subvención para proxectos estratégicos do Fondo de Cooperación Local. Dos 20 proxectos que o ano pasado na convocatoria de proxectos estratégicos resultou beneficiario, recordar que se presentaron preto de 90 propostas de distintos ayuntamentos e só 20 saíron foron beneficiados desta axuda, non? O ano anterior tamén foran outros 20 e pico e este ano estamos a piques de resolver a terceira convocatoria que aumentamos o orzamento dada a demanda que existía por parte dos concellos e esperamos resolveros pois, durante estas semanas terse a resolución definitiva. Para que se ir adiante, pois como falamos no seu momento, tratábase de un proxecto estratégico que fose de incidencia supramunicipal, é dicir, algo que para o Concello supuxera unha aposta importante, que quixeran trasladar tamén a aposta que facía o propio Concello, neste caso polo eido deportivo, e eu creo que queda demostrado con estas instalacións. O resto será asumido polo Concello do Porto do Son grazas ao préstamo sen xuros concedido polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. A obra, que estará rematada a finais de ano, é a primeira fase dun ambicioso proxecto que permitirá agrupar toda a actividade deportiva municipal na Tarela, dando resposta ao incremento da demanda con cada vez máis usuarios. Esta é a primeira fase do futuro complexo deportivo da Tarela de Porto do Son. Nós o pabillón polo deportivo temos onde está o Colegio Santa Irene e entón tiñemos que facer unha reforma moi grande no pabillón e consideramos que o sitio ideal era aquí, concentrar aquí todo o que é a piscina, o gimnasio, o pabillón polo deportivo e incluso estamos pensando en máis cousas, non? Vamos a reformar o pabillón polo deportivo do Santa Irene e deixalo solo para o que é o Colegio de Santa Irene. E, como decía, esta é a primeira fase e esperemos que, bueno, pues con fondos propios é moi complicado, pero, bueno, empezaremos a chamar as portas porque eu considero que o seguinte paso pues, é o pabillón polideportivo.